Vikings Tornouse una das series máis comentadas actualmente. Seguindo a vida de Ragnar Lothbrok e de seus fillos, o show é un verdadeiro espectáculo visual. Sen falar no fato de que a narrativa é moito ben construída. E, por ser baseada en verdadeiras historias mitológicas dos nórdicos, a serie traz algúns elementos que condicen coma realidade. Por iso, resolvemos separar aquí cinco cousas que vosé ven a serie que realmente são verdade. Conforme vemos na serie, rollo é un momento ciumento e impulsivo. Por diversas veces he mostrado o modo como él se siente con relaxado a o irmão. E iso é históricamente verdade. Porém, a parte do parentesco con Ragnar é mentira. Até porque mal se sabe se o guerreiro Lothbrok sequer existiu. Veja también, The Umbrella Academy, o que esperar da segunda temporada. Sim, os ollos. Pintados de preto, as tranzas e todo aquel look medio louco realmente existiu. A cuestao é que eles tinjam uma aparencia taos el vallem cuanto suas regras. Mesmo que o Ragnar sella quase un mito, seus fillos definitivamente nao sao. E nao é que eles realmente tenjam sido fillos do guerreiro. Mas todos eles sao baseados en verdadeiros guerreiros vikings que mudarán a historia da Europa. Sim, e verdade que as mulleres vikings eran guerreiras e que realmente batallaban ao lado dos homens. Mas elas não tinham tanto espaço quando os homens. Na serie he mostrado que algumas delas se tornam realmente importantes. Porém, na realidade, elas eran mais como un reforço na hora da batalla. Veja también onde asistir, serie Stranger Things Online Now. Eles Now Sao Reais. E Vikings definitivamente fez un ótimo trabajo os mantendo lonie da serie. A serie pode até brincar un con o quesito roteiro. Mas a estética que les truxerá má imagen dos históricos guerreiros é real. O que vos he achado seriado da History? Conta pra gente, siga o entreterse también no Google Noticias, clique a QUIE. En seguida aperte en seguir artigos relacionados cual vos he prefere. Netflix, cinema, series.